A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés resiste polo de momento o incremento de infeccións respiratorias que se está a dar en toda Galicia. De feito, mantense no nivel 1 do plan inverno posto en marcha dende mediados de novembro polo Sergas. É dicir, temos un pequeno incremento de xente que ven ás urxencias hospitalarias, tamén ás urxencias de primaria e tamén as consultas que tamén nos están notando, pero aínda así tampouco temos unha porcentaxe disparada de ingresos por mor do tema da gripe, é dicir, temos unha situación moi parecida a calquera ano en decembro, que hai máis gripe, pero non teñen efectos que necesiten dese ingreso. En Galicia, dende que comezou a campaña de gripe, notificáronse máis de 1050 ingresos hospitalarios. Hoxe, dende o Centro de Saúde da Parda, en Pontevedra, o conselleiro de Sanidade destacaba a importancia da atención primaria. A atención primaria é importante durante todo o ano, ¿no? Pero adquiere especial relevancia en este período de inverno, ¿no? Por la mayor incidencia que existe de infecciones respiratorias, las cuales, bueno, pues sobrecargan o que son estos servicios, ¿no? Dende a Consellería fan tamén un chamamento á cidadanía para que se vacine. A día de hoxe hai 720.000 galegos que xa foron inoculados. A vacinación é fundamental para manter o sistema sanitario relaxado, ¿no? Porque prevé fundamentalmente que os casos de infeccións respiratorias pues, sean máis leves, ¿no? Con lo cual a tensión tamén sobre o sistema sanitario é menor. Actualmente a cobertura varía moito nas diferentes franxas de idade. Supérase o 80% nos maiores de 80 anos e o 67% nos que teñen máis de 65. Tamén se vacinou a preto do 60% do persoal sanitario e a case o 47% de nenos e nenas ata os 11 anos. Para mellorar a cobertura dos cativos, os días 5 e 6 realizarase unha convocatoria extraordinaria dirixida a nenos de entre 6 meses e 11 anos. Con a intención tamén de mellorar o que é a vacinación dos nenos e nenas, pues este próximo tamén vernes e sábado vai a hacer unha vacinación tamén en los recintos hospitalarios, en los hospitales comarcais o vernes por la tarde, entre as 4 e as 8, e en os grandes hospitales o vernes, tamén ao mesmo horario, e tamén o sábado, en horario de mañán, de 10 a 2, e tamén de noite, de tarde, perdón, de 4 a 8. O conselleiro fixo estas declaracións na súa visita ao Centro de Saúde da Parda, no que se actuou recentemente para rematar coas filtracións da cuberta. A obra supuxo un investimento de 95.000 euros.